mar no es una balsa de agua quieta, sino que el mar tiene corriente. Y de que además la corriente que tira, de donde el cielo mandaba, era para aquí, para la costa de nosotros. Para otra costa lo mismo, pero era para la nuestra en concreto. Entonces pensar. Estaría pensando en el jabalí o en el oso que iba a matar, pero en los pescados no, de luego. Y la gente del mar tampoco. Manipulación informativa, decadencia cultural, caciquismo trasnoitado, clientelismo medieval. Y es que aquí no mudó nada desde la época feudal. Demos lo que merecemos, eso es ley universal. ¡Hey parroquia! ¡Baile, baile! ¡Bien logrado! Mira, isto é o que hai agora. Vimos a praia, o único que encontramos é chapapote. Blando, está todo blando, que aquí é para ver como está. E aquí non hai máis nada que isto. Non hai almeja, non hai linqueirón, non hai nada, solamente hai chapapote. Hai os que din que nunca ganaran tanto como agora, porque deberían de ganar poucos cartos antes, porque eu nunca ganei tan poucos. As capturas do pulpo que baixaron, pero enormemente, moitísimo, e aquí é onde máis se está notando é no polvo, onde máis baixaron as capturas. E de que non hai chapapote nas cis, iso é unha gran mentira, Eu podo levar a quen non queira ver, que eu lle levo a playas en concreto que ainda hai bastante chapapote. Fanecas, de todo o que se está pescando moito menos. E o peligroso é que cada vez pescase menos. As capturas van a menos. A prepotencia chega e non sei hasta que punto que non son capaz de asumir que se equivocaron. Subo a bordo xa. Non, eu teño un cambio grande. Nos comparamos o 2002 co 2004 e fixemos moitos cartos menos. Por lo tanto é porque pescamos menos. Xa temos feito o balance e fixemos moitísimos cartos menos. A parte do que 2002 estábamos pescando moi ben cando fui do barco. Faltaban 2 meses ainda para cerrar o ano, cerca de 2 meses, que eran os 2 meses millores da cosecha, logo, do noso sistema de traballo, que eran os meses do Nadal. Entonces comparamos con 2004, é un descenso notable de capturas. Os que somos novos ainda se faremos que buscaremos outra forma de traballo, do que sea, pero unha persona que leva toda a vida traballando, como os 20 ou 30 anos traballando nesto, a onde van agora? A ningún lado. O tema do prestixio, iso foi todo un engorre e un engaño, porque me estiveron engañando desde o primeiro día, hasta ahora nos siguen engañando, e a maioría da xente dos políticos non ten ni remota idea do que é o mar, Pero os políticos en xeral, non dun partido ou doutro, en xeral todos, non teñen ni idea. Eu sei porque o goberno di que se está pescando máis que nunca, porque teño entendido que o López de Vega aquí ten dito isto máis dunha ocasión. Mar abaixo de carallo, sabes? Se pode traballar aquí, enviar máis. Bueno, la gente del mar, pocos nos quejamos, porque pagaron bien. Entonces la gente lo que quiere es dinero. Pues además nos han enseñado eso, que aquí lo que importa es dinero, lo demás no vale para nada. Como vos sentirías vos se vos quitan o vosso puesto de traballo? Os nosos creativos sentaron escola na televisión, por iso dende hai 20 anos non trocamos a programación. Exposición continuada provoca eivas de conciencia, dan calambres nos ollos e ataques de... Nós estamos completamente tristes, afogadas e tristes. Somos la empresa do resto do Estado.